loita. Especialmente damos a benvida a Javier Espinosa e a Ricardo García Vilanova por asistir aquí a Ferrol a recibir o premio José Couso, e a Mar Marginedas, que tamén é premiado pero que non pudo estar hoxe na nosa cidade. Ao igual que o resto de España, Ferrol seguiu de cerca o proceso de secuestro e liberación en Siria dos 3 premiados. Foron 6 meses de padecemento, pero tamén de loita pola liberdade. Ante eles amosamos os xornalistas de Ferrol e de Galicia toda a nosa admiración. É imposible para nós imaginar como foron esos días de secuestro, e só podemos dedicarles a eles o noso agradecemento eterno por defender un xornalismo puro e valiente, lonxe do poder e co sangue volcado na verdade. A imaxe de Javier Espinosa e Ricardo García Vilanova, que vemos aquí libres e reunidos en Ferrol, cobra aínda máis forza cando corren os peores tempos para o xornalismo. Este premio José Couso naceu en Ferrol xusto e para reivindicar a dignidade do xornalismo. E resulta moi complicado falar de dignidade cando nos rodean numerosos obstáculos. A crónica do xornalismo en Ferrol é unha metáfora da crónica do xornalismo en España. Asistimos a despidos, a eres, a recortes salariais, a horarios excesivos e todo iso mentres medran os imperativos mercantilistas. Resulta especialmente doloroso comprobar como a precariedade laboral impera mesmo entre os xornalistas que cubren as guerras. Presións dende hai anos. Primeiro empezaron cos despidos. Os que sobreviviron aos despidos foron sometidos a eres, a recortes salariais, a incremento da carga de traballo ou todo ao mesmo tempo. Algúns dos despedidos foron despois chamados polas propias empresas para que se convertisen en autónomos e así pagarles por pezas unhas cantidades ínfimas. E, mentras tanto, os directivos das mesmas empresas chegan a cobrar máis de 40.000 euros ao ano. Os que conservan os seus postos de traballo teñen que facer varias ocupacións a vez. Por exemplo, hai redactores que fan fotos e mesmo